lembrar que só hai pouco máis de un mes, o 29 de marzo, centos de miles de galegos e galegas saíron ás rúas para contestar a contrarreforma laboral aprobada polo Goberno Central. Máis de medio millón de galegos saíron ás rúas ese día e tan só un mes despois hai máis motivos aínda para que a sociedade galega faga ouvir a súa voz. Xa sabemos cales son as consecuencias da contrarreforma laboral. Vímolas coa publicación dos datos da última enquisa da poboación activa. O paro está acadando cifras total e absolutamente escandalosas. En Galiza xa hai máis persoas que non traballan das persoas que teñen un traballo, pero é máis, é que neste mes asistimos a un ataque aos servizos públicos, aos dereitos sociais sen precedentes na historia da democracia, a medidas que contribúen a precarizar, a degradar o ensino público, a pechar o acceso á universidade aos fillos das clases populares, a establecer o copago nos servizos sanitarios. Asistimos o anuncio de que se vai subir o IVA no ano 2013, ao mesmo tempo que o Goberno Central aproba unha amnistía fiscal para os defraudadores. E cada vez hai síntomas máis evidentes de a que conducen as políticas de recortes practicadas tanto polo Goberno Central como pola Xunta de Galicia. Só conducen a crear máis crise, só conducen a crear máis paro, só conducen a empobrecer as clases medias e as clases baixas. As políticas de recortes non sirven para controlar o déficit público. O único que sirven é para recortar capital público, capital de todos, e para recortar rendas das clases medias e rendas baixas para tapar o burato dos grandes bancos. Eso que se agocha detrás destas políticas. E frente a esas políticas hai outras políticas posibles, políticas que poñan en primeiro lugar os intereses das persoas, os intereses dos povos, os intereses do povo galego frente aos intereses dos bancos, os que están supeditadas as políticas tanto do Goberno Central como da Xunta de Galicia. Una lesión, una patilla.